Imos facelo rápido. Listas? Vos buscarlle que malo será que non lle acertece nun momento. Isto sería do aire. E aquel oso, aínda que estaba triste, púxose alegre, porque a música, ademais de amansar as fieras, como está visto, alegra os corazóns. Atención, toque final! Forte aplauso! Estaba un fregonio mirando as estrelas. Mira! Os 3 planetas que os fregonios coñecemos. O planeta Bijox, o planeta Canjax e o planeta Redondelax. E a ponte interestelar de San Pai o camiño da miña terra. Que haberá ao outro lado do universo? O fregonio quixo sabelo. Colleu a súa nave espacial, acendeuna, tivo que volver a darlle que non lle arrancaba ben en frío, e empezou a voar. Queredes velo? Pois veña, contamos 3, 2, 1, que é máis difícil que 1, 2, 3. Veña, 3, 2, 1... Esto no esperaba de ser.